partidos para amnistía. No necesitamos paracaidistas de Madrid. Nos exigimos desde el gobierno. Pero ni de Sevilla ni de Marina Negra. A mí la actuación que va a le están pedindo a Galiza que non falle. Eu estou convencida que Galiza sí lle vai fallar ao Partido Popular o día 21, porque lle vai decir non aos recortes do Partido Popular. O PP ten as eleccións perdidas. Se concentramos todos os votos de esquerdas e nacionalistas no BNG, o día 21 o Partido Popular non gana as eleccións. Deixo vos xa con o noso candidato á presidencia da Xunta, con Francisco Jorquera, exemplo de coherencia, exemplo de compromiso que ten eleva Galiza na cabeza e no corazón. Con todos vos, Francisco Jorquera. Amigos e amigas, podemos mandar a casa Feijóo, o peor presidente da historia de Galiza. O PP ten as eleccións perdidas se concentramos todo o voto nacionalista e de esquerdas no BNG. Xuntos coa sociedade galega podemos, crede que podemos, claro que sí. Mirade, o 21 de outubro temos unha dobre oportunidade. Temos a oportunidade de por fin o peor goberno da historia de Galiza, o goberno Feijóo. E temos a oportunidade tamén de parar a Rajoy. Porque votar Feijóo é concederlle un cheque en branco a Rajoy para que recorte as pensións. É concederlle un cheque en branco a Rajoy para que siga coa súa ofensiva centralista e antisocial. Un Feijóo que agora que hai eleccións agocha as siglas do PP e fuxe de Rajoy, como se non fose cómplice total e absoluto das súas políticas. Un Feijóo que agora que hai eleccións di Galicia primeiro. Pero cando foi para Feijóo Galiza o primeiro? Eu pregúntome, cando foi para Feijóo Galiza o primeiro? Mirade, sabedes que até hai ben pouco era portavoz do BNG no Congreso dos Diputados. Pois resulta que o goberno español aprobou a privatización e bancarización das caixas de aforro de Galiza. E el dixo sí a unha medida que expolia o aforro dos galegos e das galegas. O goberno español aprobou que se expropie o 70% do diñeiro invertido polos pequenos aforradores estafados polas participacións preferentes. E el dixo sí, Feijóo dixo sí a legalización desa estafa. O goberno español decretou o copago para os nosos pensionistas. E Feijóo dixo sí a esa medida que atenta contra os dereitos dos pensionistas galegos. O goberno español aprobou un decreto que impide que Galiza poida desenvolver o seu sector eólico. E el tamén dixo sí, pese a que invadía as competencias autonómicas. Por iso vos pregunto, pero cando para Feijóo foi primeiro Galiza? Un presidente que empezou o seu mandato atacando o galego. Un señor que dixo estes días que a súa preocupación é que Galiza non sexa un problema para España. Pero, en cambio, non lle preocupa que as políticas do Estado sexan un problema para Galiza, que as políticas do Estado estén arruinando o noso país. E o 21 de outubro, o pobo galego vai decir non á marea negra do centralismo, á marea negra da perversión da democracia, á marea negra da injusticia social. O 21 de outubro, co voso apoio, coa vosa implicación, o pobo galego vai decir sí a máis autogoberno, máis democracia, máis justicia social. Vai decir sí votando BNG. Ánimo por Galiza, votade BNG. Moitas grazas.
Comeza prácticamente hoxe a campaña e quedan 15 días que van ser duros, que van ser intensos. Sabedes que a dereita non ten escrúpulos, demostrárono moitas veces, todo lles vale. Feijó gañou as eleccións hai 4 anos falando dun coche que está no garaxe de San Caetano e dunhas sillas que deben ser as da Cidade da Cultura que pagou 500 euros por cada unha. Deben ser esas. Agora, queren gañar as eleccións coa xuda dunha xustiza que parece que levanta a venda dos ollos, verdade? Como pode ser? Como pode ser que un xuiz que tiña que xulgar no Tribunal Constitucional o Estatuto de Cataluña foi recusado polo PP, decía que non é imparcial, fixe un informe para a Generalitat de Cataluña, e unha xuiza de Lugo pode estar interferindo na campaña cando está casada con un membro de executiva de Lugo do Partido Popular? Hai que decilo e hai que sabelo. Non hai casualidades, non hai decisións inocentes. E, amigos, isto decímolo desde o BNG porque temos lexitimidade para decilo. Nos facemos o que decimos. Compañeiros nosos, inocentes, dimitiron porque foron imputados. Eu pregunto vos, dimiten os alcaldes do Partido Popular que están imputados en Fisterra, en Mazaricos, en Boqueixón? Seguen no posto, seguen no posto. Por tanto, leccións ningunhas. Non vos esquezades, van meter moito barullo, intentarán despistarnos, intentarán decir que, en fin, de todo, para que non se fale do importante. Estamos librando un pulso de poder. Ou o Partido Popular e camiñamos cara ao empobrecemento, cara a un país cada vez con menos capacidade de decidir, ou o Bloque Nacionalista Galego, facemos políticas para xente e imos avanzando no camiño da capacidade de decisión e do autogoverno real para Galiza. Así que, amigos, moito ánimo, adiante e o día 21 a votar Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas.